A nivel nacional, os datos do Servizo Público de Emprego, en canto ao número de desempregados durante o pasado mes de xullo, evidencian unha reducción en 4.253 persoas, o menor recorte para ese mes dende 2008. Unhas cifras que se contrapoñen significativamente co experimentado en Galicia. Segundo explicou o conselleiro de Economía, a nosa comunidade liderou a caída do paro na evolución anual en España e tamén o do incremento das afiliacións á Seguridade Social. Francisco Conde destacou que o paro se pechou en Galicia no mes de xullo en 150.921 persoas, a mellor cifra dende xullo de 2008, estando moi próxima a reflectido ao inicio da crise. O titular de Economía apuntou ademais que a creación de emprego continúa en crecemento. Galicia segue superando o millón de afiliados á Seguridade Social, cun aumento no último ano do 1,56%. Unhos datos que teñen unha boa tendencia en Galicia. Galicia é a comunidade autónoma na que máis descende o paro no mes de xullo e tamén somos a primeira comunidade autónoma na que crecen as afiliacións con respecto a España. Unhos resultados moi positivos que en termos de afiliacións nos permiten crear no último ano preto de 16.000 novas afiliacións e consolidar as afiliacións por riba do millón de afiliados en Galicia. Resultados positivos que neste caso contrastan con a situación de desaceleración da economía en España que leva a que en España teñamos unha situación onde están disminuindo o paro a metade da disminución que se está producindo en Galicia. O paro tamén baixa en todos os sectores de actividade, liderando o descenso á construcción, cun 15%, seguido da agricultura e a pesca, cun 8%, a industria un 6% e os servizos tamén un 6%.